sería benvido. Este tema nace como unha deconstrucción de Bailar Pegados de Sergio Dalma, porque a nos bailar pegados gustanos moito, pero é que bailar o salto tamén é bailar, non é? Se ve que Sergio non controlaba a muñeira moito. Entón, pois, bueno, tamén é unha defensa da muñeira como un baile ben bonito de bailar. É COVID-19. Exacto. Contalle das postais. Sí, bueno, pois, por si acaso non vos convence o feito de levarnos en forma de CD, tamén podedes levarnos en formato postal. Corte publicitario. Nada, pois tamén temos un formato de 12 postais que son moi bonitas. 12 ilustracións maravillosas que fixo Neve da Piñeiro. Sí. E cada ilustración vai acorde con un tema que leva, bueno, cada postal leva o código QR de cada tema. O sea, que podedes enviar postais ás vosas tías de Argentina, de Alemania, o vosso veciño de enfrente tamén. E con música, non? Que hai mellor que abrir o buzón e atopar unha postal con unha ilustración bonita e con música. Poucas cousas. Sí, isto para os trade modernos. Unha tortilla de betanzos, pero pouco. Pero non é fácil enviar correo. Non se pode enviar. Así que, bueno, creo que xa, non? Sí. Xa les quedou claro. Pois, nada, imos con... Bueno, darlle as grazas antes a Gustavo polo que nos fixo sonar así de ben. Sí, gracias, Gustavo. E as pesquedellas por organizar todos estes eventos fermosos que fixeron tanto esta semana como a semana anterior e que son moi necesarios, así que... E por tratarnos tan ben. Sí, sí. Tedes moita sorte aquí en Betanzos de ter estas rapazas tan poderosas aquí, as pesquedellas. Así que, bueno, aire! Bailar de lonxe
Queremos outra. A la rincar. Sí, nada, reiterar... Reiterar o agradecemento, aparte de todo o que dixemos, tamén a vos como público, que non é fácil ser público nestes tempos tampouco. Nada, é sempre importante que estar aí apoiando a cultura e a música en vivo, pois nestes momentos máis. Así que para nós é moi importante e moi de agradecer. Así que gracias. A ver, nos íbamos a tocar o forró. Por aí pediron un maneo. Non sei. A ver, eu creo que hai que facerle caso ao público, non? Tocamos un maneo.
tradicional, sabes? Tocamos música tradicional, enviamos postais, entón vamos a acabar coa tradición e acabar co forró. Sí. Somos moi fáciles, como vedes. O sea, non me falta nin que mirades. No, que estamos moi a gusto, así, rodeadas de flores, sí, de xente linda, entón, préstanos tocar esta última. Pues nada, hasta pronto, esperamos.